Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acudir como cada venres a esta rolda de prensa na que xa paso a explicarvos os asuntos que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno. E hoxe, en primeiro lugar, anunciolles que demos luz verde a algo máis de 2 millóns de euros para continuar mellorando a mobilidade na nosa provincia. Esta inversión permitirános, por unha banda, acometer o acondicionamento de 6 estradas nos concellos de Xove, Muras e Palas de Rei e, por outra banda, reforzar as tarefas de conservación e mantemento da rede viaria provincial. Ademais diso, tamén aprobamos 3 convenios de colaboración por algo máis de 150.000 euros de investimento conxunto no total dos 3 para os concellos de Vilalba, Taboada e Fonsagrada para que poidan continuar ofrecendo máis e mellores servizos aos seus veciños e veciñas. E comenzamos afondando no que hoxe ten que ver coa mobilidade. Licitamos por case 820.000 euros as obras de mellora de 3 vías provinciais ao seu paso polo concello de Xove. Este é un proxecto que se enmarca dentro do convenio de colaboración que se asinou co municipio Mariñán por parte da Deputación de Lugo para cederlle un total de 10 vías de titularidade provincial. Un acordo no que tamén nos comprometíamos a arranxar 4 desas estradas antes de traspasalas. Pois ben, hoxe licitamos as primeiras obras que afectan a 3 desas estradas. A LUP 2601, que une a estrada autonómica LU 862 co Portiño de Morás, que se vai arranxar nun treito de algo máis de 2 kilómetros, quedando así acondicionada prácticamente a totalidade desta estrada, é dicir, a que vai dende a carretera autonómica ata o Portiño de Morás. A seguinte é a LUP 2604, que é a que vai dende a autonómica LU 862 ata Valcarria por Monte, mellorándose un tramo de algo máis de 3 kilómetros dende o inicio da vía. E a terceira é a LUP 2605, entre a Tronca e Tarolo por Vila, que son os traballos que se van a realizar nun tramo de case 3 kilómetros tamén dende o comenzo desa estrada. As obras que se van a levar a cabo nestas 3 vías son a reapertura das cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente, a sinalización horizontal e vertical e os traballos terán que estar realizados dende que se inicien nun plazo de execución de 9 meses. Con estes traballos damos o primeiro paso para cumplir cos veciños de Xove con ese acordo asinado con Xove no que nos comprometíamos a mellorar e ceder estas vías nun prazo total de 4 anos. E semellante a este é o trámite o que lle demos hoxe o visto bo para Palas de Rei. Vimos de aprobar a adxudicación por case 85.000 euros do acondicionamento dun tramo urbano da LUP 2901 ao seu paso polo concello de Palas. Con este investimento arranxaránse un treito de 816 metros dende o cruce coa Nacional 547 ata o final da rúa Agro do Rolo. Esta actuación forma parte tamén dun convenio de colaboración que se asinou entre o presidente da Diputación e o alcalde do municipio palense e que comprende tamén a cesión dese treito, igual que acontecía cos de Xove. As obras contan cun prazo de execución dun mes e medio e unha vez que se inicien contarán con ese plazo e vaise encargar a empresa Francisco Gómez Icía SL da súa execución. Van a afectar en concreto dende o punto 35.180 ao 35.996, 800 e pico metros, como lles dicía, e consistirán na mellora da drenaxe, no afirmado e na nova sinalización da vía. Seguindo coas cuestións que teñen que ver coa mobilidade na provincia, coa mellora da mobilidade na provincia, tamén hoxe na Xunta de Goberno acordamos licitar por algo máis de 265.000 euros un novo proxecto para rehabilitar 2 tramos de 2 vías ao seu paso polo concello de Muras. Por unha banda, mellorarase un treito de case 3 kilómetros dende o inicio da LUP 3402, que é a vía que une a Gañidoira coa parroquia de Viveiró e que dá acceso aos puntos de interese turístico como poden ser o Miradoiro de Mazoi. Estes traballos van a consistir na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente, na sinalización horizontal e vertical.
Este é un proxecto no que tamén se inclúe o arranxo dun tramo de algo máis de 6 km da LUP 6502, que é a estrada que vai dende Vilalba a Chavín pola Balsa, que é unha vía que ten unha especial relevancia para a veciñanza do Concello de Muras, porque dá acceso ao Colexio Público de Monseivane, á Ermida de San Andrés ou á Igrexa de San Martiño de Lanzós. En este caso, os traballos vanse a realizar entre o punto kilométrico 18 e o 24 e van a consistir na reapertura de cunetas, na reparación de desperfectos, na repavimentación e tamén se fará a sinalización horizontal e vertical desta vía, contando con un prazo de execución para ambos proxectos de 3 meses dende que comecen os traballos. Como xa sabedes, porque o temos repetido en múltiples ocasións, unha das principais liñas de acción do Goberno da Deputación, do noso Goberno, é a cooperación e a asistencia transversal dende os diferentes servizos da Diputación aos concellos da provincia, sen excepcións. E as actuacións que vimos de aprobar hoxe, en Xove, Muras e Palas de Rei, demostran que traballamos sen distincións de ningún tipo, sen importar a cor política e pensando únicamente na mellora da calidade de vida, neste caso a través da mobilidade dos veciños e veciñas desta provincia. Cremos que é así como se debe de construir un territorio para facelo máis vertebrado, para que sexa máis igualitario para todas as persoas que o habitamos e con máis oportunidades para o conxunto da veciñanza. E, ademais do arranxo e a mellora das vías provinciais, facemos tamén un importante esforzo para invertir na conservación das estradas e así poder conservar a nosa rede nas mellores condicións posibles. Por iso, o último acordo que aprobamos en materia de mobilidade é a adxudicación por un importe de máis de 1 millón de euros do contrato de conservación e mantemento da Zona 6, e a que afecta, en canto a estradas da Deputación de Lugo, aos concellos de Becerreá, Cervantes, As Nogais e Pedrafita do Cebreiro. Neste caso, a empresa Servizos Agrícolas e Excavaciones Fonsagrada S.L. é a empresa adxudicataria do contrato e ten unha duración de 2 anos con posibilidade de prorrogalo por 1 ano máis para levar a cabo eses traballos de mantemento na Zona 6 da rede viaria provincial. E continuamos falando de cooperación cos concellos porque tamén hoxe aprobamos diferentes investimentos, neste caso por un importe conxunto de algo máis de 150.000 euros, cos concellos de Vilalba, Fonsagrada e Taboada. En primeiro lugar, damos luz verde a unha inversión de case 60.000 euros no Concello de Vilalba para a rexeneración dos accesos aos núcleos de Cabanamille, na parroquia de Belesar, e no de Ver, na parroquia de Goiriz. E, en segundo lugar, tamén para acondicionar camiños, aprobamos un acordo de case 50.000 euros co Concello da Fonsagrada, un convenio que vai a servir para mellorar os accesos a Goxe e o Mido, que son 2 núcleos da parroquia de Piñeira, que son especialmente importantes porque teñen numerosas parcelas de explotación agraria e forestal. E xa por último, destinamos algo máis de 50.000 euros ao Concello de Taboada para mellorar os accesos a Gulfar, na parroquia de Xián, e para acondicionar o camiño de Fontefría ata a Nacional 540 na parroquia de Torre. Mediante este acordo, a Diputación tamén vai a financiar o suministro de equipos cos que reforzar a capacidade operativa dos servizos municipais, en concreto un martelo eléctrico, unha tesoira podadora e un xogo de ramplas de aluminio. Un equipamento que vai a permitir que este Concello, o de Taboada, desenvolva tarefas de mantemento e conservación que van a repercutir directamente nos servicios que se prestan á veciñanza, garantizándolles así unhas prestacións máis áxiles, máis eficaces e máis seguras tamén. E pola miña parte, nada máis. Se hai alguna pregunta e podo, estaré encantada de contestala, que non hai, así que, bueno, moitas gracias e bo fin de semana. Temos sol e parece que non vai a facer tanto frío, así que a ver se podemos disfrutalo. Moitas gracias.